meteorito que explotou no ceo de Rusia o pasado 15 de febreiro emitiu unha enerxía de 500 kilotons, é dicir, 125 veces a enerxía da bomba de Hiroshima. Ademais, era máis grande do que se lle supoñía, estimando que tiña uns 17 metros de diámetro e unha masa de 10.000 toneladas. Varios equipos de científicos están recuperando agora mesmo anacos que caeron nun lago cercano ao lugar da explosión. Tamén se comprobou que non agardaba ninguna relación co asteroide que o mesmo día pasou a 28.000 km da Terra e do que si se tiña coñecemento do seu paso. O meteorito de Rusia non se pode ver con anticipación porque chegou pola cara diurna da Terra e con telescopio óptico é prácticamente imposible velos. A caída destes meteoritos espérase que aconteza unha cada 100 anos e que coincidira co paso do asteroide foi unha casualidade inverosímil. Pénsase que procede do cinturón de asteroides, unha combinación de xetos entre as órbitas de Marte e Xúpiter. Algúns deles, por diferentes causas, caen desde o cinturón cara ao interior do sistema solar, co risco de impactar coa Terra. Os danos pola explosión afectaron a case 100.000 vivendas, sobre todo rompendo cristais, e calcúlase que se levan a 25 millóns de euros. Unha investigación realizada por científicos da Universidade de Umeå en Suecia explica a influencia de certos fármacos que acaban tirados polos sumidoiros e que se poden converter nun grave problema ecolóxico. O estudo publicado na revista Science céntrase nos efectos dun ansiolítico chamado oxazepam, un medicamento psiquiátrico que se usa amplamente para combater a ansiedade. Os residuos do oxazepam case sempre acaban nos sistemas acuáticos naturais, incluso despois de pasar polas depuradoras. Os investigadores da Universidade de Umeå acaban de demostrar que a exposición dunha especie de percas europeas habitantes dos ríos a niveles, incluso menores aos atopados nos suecos, alteran de forma notable o comportamento e a alimentación destes animais. Fan que os peixes perdan interese polo grupo e se volvan máis solitarios e máis atrevidos, adentrándose en terreos non seguros onde antes non se adentraron. A isto hai que engadir que comen máis rápido. Estes comportamentos poden ter efectos ecolóxicos nos ríos, aínda non avaliados. A revista Nature publica unha investigación sobre a función normal dos prións causantes da enfermidade das vacas tolas. Estas proteínas teñen dúas formas, unha boa, que é a que todos temos, e outra mala, que é o causante das enfermidades. Neste estudo averiguouse que hai dúas funcións. Unha delas é manter a mielina, que é unha sustancia que protexe as neuronas, e outra é fortalecer a unión entre neuronas localizadas en espazos que teñen que ver ca memoria. A doenza prodúcese cando unha das malas transforma unha das boas en mala. A clave disto é a transformación das boas en malas e que non se sabe de onde proceden as malas. E cando varias proteínas malas se xuntan, forman agregados patóxenos que acaban por matar as neuronas. Nos Estados Unidos están preparando un proxecto para crear un mapa da actividade do cerebro humano. A administración de Obama quere comenzar un proxecto que durará aproximadamente 10 anos para examinar como funciona o cerebro. Os científicos esperan que a financiación sexa duns 200 millóns de euros ao ano durante 10 anos, algo semellante á valoración inicial que se fixera do proxecto Xenoma Humano. Este proxecto, chamado Mapa da Actividade Cerebral, é inxente. O cerebro está formado por uns 90 millóns de neuronas, e entre elas considérase que poideran existir uns 500 billóns de sinapsis. O cerebro é tan complexo que os avances limítanse a avaliar a actividade dun número moi pequeno de neuronas, e moitas veces utilizando métodos invasivos. O uso das técnicas de resonancia magnética funcional abre moitas posibilidades para estudar o funcionamento do cerebro, pois ofrece imaxes de zonas concretas que se activan cando están a realizar unha tarea, podendo ver así o funcionamento do cerebro sen danos para o paciente. A este proxecto uniríase un proxecto da Unión Europea que pretende invertir 1.000 millóns de euros, pero que ten un enfoque distinto, o de construir un modelo con supercomputadores da actividade do cerebro para simular e entender o seu funcionamento. Os corais atópanse entre as zonas máis produtivas dos océanos. Cada coral contén algas microscópicas dentro que son capaces de capturar a enerxía do sol e fabricar alimento, que será o sustento dunha numerosa comunidade de vida que vive ás pensas da produción destes animais. Son, polo tanto, viveiros no océano que manteñen a maior diversidade biolóxica ata agora comprobada neste medio. Pero tamén son as zonas máis ameazadas, pois hai unha gran cantidade de seres vivos nos lugares que manteñen zonas habitadas cerca.
cos danos que lles provoca a explotación excesiva e contaminación. Sería de grande importancia controlar cales son as zonas que habería que protexer con maior prioridade. Pero estes estudos sobre as zonas sensibles do océano, aínda que é correcto, é incompleto, pois a vida nos océanos coñécese moi mal, sobre todo nas profundidades mariñas, que tamén están sendo explotadas pola pesca con técnicas moi destructivas, vendo que se destruen as poboacións que ali viven en moi pouco tempo. Das 18 áreas identificadas, as 10 de maior grado de ameazas son as seguintes. Filipinas, no corazón do Triángulo do Coral, que é a rexión que contén maior diversidade costeira do mundo. O Golfo de Guinea, a isla de Sonda, as Islas Mascareñas, Sudáfrica Oriental, o Océano Índico Norte, o sur de Xapón, Taiwán e o sur de China, Cabo Verde, Caribe Occidental, Mar Vermello e Golfo de Adén. Nos Estados Unidos están preparando un proxecto para crear un mapa da actividade do cerebro humano. A administración de Obama quere comezar un proxecto que durará aproximadamente 10 anos para examinar como funciona o cerebro humano. Os científicos esperan que a financiación sexa dos 200 millóns de euros ao ano, durante 10 anos. Algo semellante á valoración inicial que se fixera do proxecto Xenoma Humano. Este proxecto, chamado Mapa da Actividade Cerebral, é inxente. O cerebro está formado por unhas 90 millóns de neuronas, e entre elas considerase que poden existir uns 500 millóns de sinapsis. O cerebro é tan complexo que os avances se limitan a avaliar a actividade dun número moi pequeno de neuronas, e moitas veces utilizando métodos invasivos. O uso das técnicas de resonancia magnética funcional abre moitas posibilidades para estudiar o funcionamento do cerebro, pois ofrece imaxes das zonas concretas que se activan cando están a realizar unha tarea, podendo ver, así, o funcionamento do cerebro sen danos para o paciente. A este proxecto unirase tamén un proxecto da Unión Europea que pretende invertir 1.000 millóns de euros, pero que ten un enfoque distinto ao de construir un modelo con supercomputadoras na actividade do cerebro para simular e entender o seu funcionamento. O CERN, siglas en francés de Comisión Europea para a Investigación Nuclear, é un proxecto onde participan máis de 20 países europeos. Nel traballan os físicos de partículas máis recoñecidos do mundo. Conta co acelerador de partículas máis grande do mundo, con 27 km de longo. O pasado mes de xullo de 2012 descubreu o bosón de Higgs, tamén coñecido como partícula de Deus. Esta partícula está proposta polo modelo estándar da física de partículas. Este descubrimento marca un antes e un despois na física de partículas, pois axúdanos a comprender mellor as grandes incógnitas do universo, tales como a materia escura e a antimateria. O meteorito que explotou na cidade de Rusia o pasado 15 de febreiro emitiu unha enerxía de 500 kilotons, 125 veces a enerxía da bomba de Hiroshima. Ademais, era máis grande do que se estimaba, cuns 17 metros de diámetro e unha masa de 10.000 toneladas. Varios equipos de científicos están recuperando nacos que caeron nun lago cercano ao lugar da explosión. Tamén se comprobou que non guardaba ninguna relación co asteroide que o mesmo día pasou a 28.000 km á Terra, do que si se tiña coñecemento. O meteorito de Rusia non pode ser visto porque chegou pola cara diurna da Terra. Cun telescopio óptico é prácticamente imposible velos. A caída destes meteoritos espérase cada 100 anos, e que coincidira co paso do asteroide foi unha casualidade inverosímil. Pénsase que procede do cinturón de asteroides, unha acumulación de obxectos entre as órbitas de Marte e Xúpiter. Algúns deles, por diferentes causas, caen dentro do cinturón para o interior do sistema solar, co risco de impactar coa Terra. Os danos pola explosión afectan a case de 100.000 vivendas, sobre todo rompendo cristais. Calcúlase que se levan a 25 millóns de euros.